Ola a todos e a todas. Hoxe imos ver neste primeiro vídeo algúns conceptos básicos en Excel. Primeiro de todo, que é Excel? Microsoft Excel é unha folla de cálculo que nos permite organizar, calcular, analizar e visualizar datos mediante tabuas, fórmulas e gráficos. Úsase para tarefas como orzamentos, listas, informes e análises sinxelas. Cales son as partes da pantalla en Excel? Primeiro de todo temos o libro. O libro é o arquivo de Excel que contén unha ou varias follas de cálculo e se garda normalmente cunha extensión Shift-LS-Shift. Unha folla é cada unha das páxinas que forman parte do libro. É dicir, un libro de Excel contén follas de cálculo e pode conter unha, dúas, tres, 4, etc. As filas da folla de cálculo son as liñas horizontais que identificamos cos números 1, 2, 3, 4, 5 e as columnas son as liñas verticais que identificamos cas letras A, B, C, D. Despois teríamos as celas que son as interseccións entre unha columna e unha fila, por exemplo, A1, C4. A barra de fórmulas, que esta que está aquí arriba, nos mostra ou permite editar o contido dunha cela. E despois teríamos a cinta de opcións, que está aquí arriba, onde temos, diferentes ferramentas para poder configurar e modificar a nosa folla de cálculo. Como se modifica unha cela? Se eu me poño aquí, podo modificar o ancho de unha columna, é dicir, podo poñela máis ancha, máis estreita, e o mesmo podo facer coas filas. Se eu selecciono unha fila, podo modificar o alto da fila. Tamén podo inserir celas e eliminar celas, Entonces, para inserir unha cela, me vou ao botón dereito do rato, lle dou a insertar e me inserta unha cela. Pola contra, se quixera eliminar esa cela, lle dou a eliminar e me elimina esa cela. Como modifico as follas de cálculo que ten o libro de Excel? Vedes que actualmente ten unha folla de cálculo que se chama hoja 4. Se eu quero engadir unha folla de cálculo nova, vedes que ao lado teño un máis, lle dou a máis e me engade unha folla de cálculo. Tamén podo poñer esta folla de cálculo oculta. Isto que significa? Que esa folla de cálculo sigue estando, pero non está á vista. Se a quixéramos volver a poñer visible, lle damos a mostrar e vedes que Excel nos di as follas de cálculo que temos actualmente ocultas. Seleccionamos a 5, que é a que queremos volver a mostrar, e nos volve a sair. Tamén a podemos eliminar. E tamén podemos cambiarlle o nome. Se lle damos a cambiar nome, a podemos chamar folla 1, por exemplo. Tamén se clicamos 2 veces en riba do nome, podemos modificar o nome. Folla 2. Como nos movemos pola folla de cálculo? Para movernos pola folla de cálculo utilizaremos as flechas do noso teclado. Esquerda, dereita, arriba, abaixo. Como introduzo un dato nunha cela? Se eu quero introducir un dato nunha cela, clicarei 2 veces en riba desa cela. Vamos a poñer, por exemplo, 53. Introduzo o dato na cela e lle dou a Enter. Se quero, por exemplo, copiar este dato a outra cela, cos comandos Control C,
para copiar, control V para pegar, o que fago é copiar e pegar o dato noutra cela. Se quixera facelo en celas contiguas, podería arrastrar, vale? Tería que poñerme, vedes que hai unha marca na esquina dereita da cela, se me poño aí, podo arrastrar, clicando no rato, ese dato ás celas que están contiguas